Latero Primero e Sálica ofrecenlles plena foto. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros, reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primero, innovación técnica ao seu servicio. Sálica, empresa afincada en Puebla, perteneciente a Albacora, el mayor grupo atunero de Europa. Especialistas en la elaboración de productos derivados del atún en diferentes envasados. Elaboramos platos preparados y precocinados con marca Campos. En ellos se mezcla la calidad y el valor nutritivo de la mejor materia prima. Productos Campos, el mundo del atún. Saber que pasos dar para montar un negocio, as subvencións ás que se poden acceder ou como reinventar o seu negocio son algunha das cuestións que empresarios e futuros empresarios poden realizar na antena local de Boiro. Para coñecer un poquinho máis os servizos que ofrece, temos hoxe connosco a súa responsable, Sandra Becerra. Moi boa noite. Hola, boas noites. Hai pouco máis dun mes, a Cámara de Comercio de Santiago e o Concello de Boiro renovaban ese convenio para continuar ofrecendo este servizo da antena local. Moi por enriba, explíquenos para entrar en materia, cales son os servizos que ofrecen? Pois, efectivamente, firmábamos un novo convenio despois de 9 anos xa que levamos renovando co Concello de Boiro. Como sempre, o noso agradecemento a este Concello polo apoio que presta, e desde ali si se levan os municipios de Boiro, Pobrado Caramiñal, Ribeira, Rianxo, por todos son, e ofrecense servicios tanto a emprendedores como a empresarios. Os servicios ao emprendedor pois é asesoramento ao emprendemento, axuda co plan de empresa, asesoramento tanto técnico como profesional, e os empresarios que xa están establecidos pois se lle ofrecen formación e formación de todas as novedades ou todos os problemas que podan ter no seu negocio. Ademais, contamos sempre co apoio das asociacións empresariais a través das cales canalizamos todas as accións formativas. É un pouco a grandes rasgos nos tres campos que nos movemos. Facía referencia que xa están dende o 2004 ofrecendo este servizo en Boiro. Cal é o balance que fan de todo este tempo? Axudaron a moitas empresas, viron nacer moitas empresas? Pois o balance é moi positivo. O primeiro ano, no 2004, o arranque foi moi complicado. De feito, cando analizas o número de consultas que se fixeron na oficina no 2004, pois eran 110 consultas que atendín ese ano, pouquísimas, moito traballo, iso sí, para darte a coñecer, cando agora, por exemplo, estamos falando de que no 2012 atendemos 800 consultas, atenderon máis de 30 emprendedores ao ano que estableceron a súa propia empresa, se contactaron con máis de 90 empresas que sí que nos transmitiron solo no 2012 a súa problemática ou as súas necesidades, se fixeron cursos de formación, entonces o balance sí é moi positivo. O sea, arrancamos moi despaciño no 2004 con un descoñecemento dos servicios que se ofrecían na Cámara de Comercio de Santiago, que se intentaron trasladar a Boiro e a toda a comarca do Barbanza cun servicio de proximidade que os empresarios tuveran preto deles, que puderan acudir á oficina ou chamarme ou decirme: oye, que tengo este problema, ti podesme axudar? Sí, lle axudamos. Entonces partimos dun descoñecemento e agora sí que estamos funcionando 100%. Referíase o ano pasado esas máis de 800 consultas. Cales son as máis habituais? Non sei se o mellor neste tempo, porque claro, viviron unha etapa, por dicirlo así, fora da época de crise, outro xa entrada da crise. Foron variando as consultas ao longo deste tempo? Foron variando moitísimo as consultas. De feito, incluso do ano pasado a este, o número de emprendedores e as consultas de emprendedores están variando moitísimo. Fíjate, o ano pasado atendimos 20 emprendedores en todo o ano. Este ano, desde que comezou o 2013, pasamos un mes de xaneiro, que é un mes así complicado, porque ainda estamos que resaca das festas, e no mes de febreiro ata agora estamos atendendo na oficina unha media de 3-4 consultas de emprendedor por semana. É un número alto para a zona do Barbanza. Cambiou xa o perfil do emprendedor de fai anos, antes da crise, que emprendía montando un negocio físico, o sea, facendo unha inversión física. Agora o emprendedor está optando
por as novas tecnoloxías, por ventas a través de internet, por páxinas web activas. Entón, xa cambiou o perfil do emprendedor. E no tema dos empresarios, as dúbidas que nos plantexaban antes agora son completamente distintas. Se antes querían incrementar o seu negocio, remodelar, reformar, agora o empresario preocúpase pola normativa que o afecta. Saleu a nova lei de comercio tamén en Galicia, entonces queren actualizarse, queren modernizarse, queren ver como pagan a seguridade social, cales son as súas cuotas, as prestacións, as subvencións que existen. Cambiou completamente tanto o estilo de consultas do empresario como o perfil dos emprendedores. Falamos de emprendedores, dese aumento das consultas e tamén dese cambio de perfil. Son moitos os que, a pesar da actual situación, se animan, por tanto, a emprender novas aventuras? Se animan a intentar preguntar e ver por onde se pode sair e cales son os trámites que teñen que seguir. Porque de todas estas consultas, cantas se materializan? De todas as consultas que se fan, imagínate que ao mellor tes 200 consultas de emprendemento, destas, pois o 15% si se materializan en empresas, tanto sean físicas como virtuais. O sea, virtuais refírome a empresas que van a través de internet ou que venden con páxina web, que non teñen unha sede física. Porque agora mesmo sí hai moito negocio deste tipo, non? E que sí que dan resultados, porque non ben plantexados, sí dan resultados. Que pasa? Hai moito emprendemento porque a xente está buscando unha salida á crise. Tamén estamos esperando a que por fin salga a lei do emprendedor, que temos aí pendiente, a ver se aproban, a ver o que se pode deducir de aí. Entonces, eso por un lado. Por outro lado, pode ser unha salida ao paro, porque non? Pero, bueno, non sempre lle decimos aos emprendedores que ten que ser seguindo unha ilusión, seguindo unhas ganas, non como unha alternativa porque sí, porque non teño nada que facer. Non, un proxecto ten que levar detrás máis traballo que vou a facer algo. Porque emprender en época de crise é máis difícil ou hai que plantexalo de forma difícil? Quero dicir, é imprescindible ter unha idea innovadora fora do común ou montando unha empresa, digámoslo, máis habitual, pero enfocando de forma distinta, sabendo adaptarse á situación, pode ir igual adiante? E que pode ir igual adiante. Vamos a ver, prácticamente está todo inventado, non queda nada por inventar, pouca cousa queda por inventar realmente. Entonces, que pasa? O emprendedor debe ter unha idea, a idea debe ser o máis original posible para él, sabes? Debe perseguila, debe gustarlle, emocionarse ca súa idea, e despois esa idea debe a plasmar nun plan de empresa onde se analice a súa viabilidade, a súa trayectoria, vale? E, sobre todo, a capacidade económica desa idea. Como a vamos a desenrolar, que gastos vamos a ter, como a vamos a proxectar, cal vai ser o seu plan de marketing, como a vou a vender, cal é o meu público obxectivo, cal pode ser a miña demanda, cal é a miña competencia. Entonces, todos esos aspectos os analizamos co emprendedor. A veces, cando empezan a analizar toda a súa idea e as plasman por escrito, vense cousas novas e cousas diferentes. Eso genera que a idea ao mellor dá a volta para que resulte factible, que resulte realizable. Tamén pode haber ideas que despois de todo ese proceso se dan conta de que non son factibles. Tamén, e que hai de todo, pero eso hai que velo, hai que estudialo, e se non o plasmas nun plan de empresa, é moi complicado velo. E unha vez tes ese plan de empresa, cal é o seguinte paso a dar? Unha vez que tes o plan de empresa, onde ti xa tes reflexado cales son as túas condicións, tanto técnicas como económicas, pois os pasos son os de sempre. Pois alta da sede física se a tes, alta en Seguridade Social, alta en Facenda, alta en Sanidade se che fai falta, todos os requisitos técnicos que necesitas. Despois é moi sencillo, unha vez que o tes plasmado, xa tes prácticamente feita a mitad da empresa. Despois son meros trámites administrativos. E despois levalo a término, empezar a traballar, como lle digo, empezar a traballar e con ganas. Non existe neste procedimento, como sempre, a busca de financiamento de apoio económico é un dos principais escollos ou atrancos, por decirlo así, co que se atopan. É un hándicap para moitos proxectos, porque ademais agora a financiación está complicada. Si sabemos que se contan con certos apoios de convenios que incluso a Cámara ten vexentes con algunhas entidades bancarias e financieras, temos apoios tamén por parte da Administración Pública,
pero sigue sendo un hándicap para moitos proxectos, porque partimos o mellor de xente que non ten un apoio financeiro claro. Outra xente sí que empeza, por exemplo, con capitalizacións de paro para poder empezar o proxecto, e iso que irás que non sempre lles ven moi ben, porque é un apoio moi bo. Xa para empezar, para despegar, contan cunha capitalización de paro que xa podes empezar a lanzar a túa idea. E agora mesmo en liñas en vigor de axudas as que se podan recorrer? Pouco Moi temos, poucas. a verdade é que non hai prácticamente nada, salvo algún préstamo financeiro así, pero estamos pendentes de que publiquen desde as consellerías, a ver o que sale este ano. Facía antes referencia á lei do emprendemento que se anunciaba hai pouco por parte da Xunta. Non sei se xa botaron un ollo polo menos ou no que están a traballar, que lles parece, que primeira impresión teñen dentro do sector, botan algo en falta ou algo que demandarían? Pois a verdade, se presentaron alegacións a esta lei do emprendedor, xa pola nosa parte, por parte das cámaras e por parte de outras entidades. Esperamos a que aproben, esperamos sobre todo a que se solucionen os problemas e atrancos que poida xenerar, pero por favor que o fagan porque é necesario agora mesmo. Alegacións en que sentido? Alegacións en sentido dos artigos que presentan, pois imagínate que podemos aumentar algúns, aumentar prestacións, incluso abrirnos a outros campos, pero vamos a ver, esa última palabra teñen nas consellerías. A Xunta é a que ten a última palabra, nos non podemos facer moito máis. Entre os seus proxectos está polo menos aumentar case nun 60%, cando menos en 4 anos o número de emprendedores. Pensan que con este ritmo pode ser factible? Pode ser factible, sí, pode ser factible na situación actual se se lle dá os apoios necesarios ao emprendemento, pero está pendiente eso, que se lle dé eses apoios, ahora mesmo non os teñen. Falaba antes de que moitos emprendedores vanse pola liña das novas tecnoloxías por montar empresas virtuais. Este o futuro ou hai outros sectores na zona do Barbanza na que vostedes operan que tamén pisan forte, pode dicirlo así? Mira, pisan forte todas as ideas que queiran pisar forte, que estén ben asentadas, que teñan un bo análisis da situación e da competencia e que o emprendedor sexa unha persona ben formada, tanto no negocio que vai a desarrollar como no sector empresarial, o sea, el ten que saber como se xestiona a súa empresa. Entonces, non te podes descartar nunca ningunha idea, porque iso é inviable, descartar algo. O emprendedor ten a súa idea e, bueno, vamos a traballar para que esa idea vai adiante, pero danos igual o sector. Con que teña unha boa formación o emprendedor, é casi suficiente. Falando de formación, tamén vostedes dende a Antena Local promoven a formación para este ano. Que proxectos hai a nivel de cursos, cara onde se vai cabillar? Pois mira, xa comenzamos facendo algún curso para emprendedores. Si que fixemos un taller para emprendedores que estuvemos unha mañán enteira pois con análisis de ideas e con tormentas de ideas. Si foi fructuoso, tuvemos 47 personas que asistiron a este taller. Faremos máis cousas dirixidas ao emprendedor, tanto sean xornadas como cursos, como talleres. Despois, como sempre, atenderemos a todas as peticións que nos surjan a través das asociacións empresariales que nos digan, olles, necesitamos formación neste campo, ou os nosos asociados ou a xente da nosa comarca nos está demandando esta formación, notamos que nos falta isto, que necesitamos asesorar a xente nestes planos. Todo iso se vai atender, sempre se atende, é a norma. Vale, para cubrir esos huecos que pode haber no mercado. Imagino que tamén o intercambio, as xuntanzas entre emprendedores ou mesmo entre empresarios que xa levan unha trayectoria, aínda que sexa somente para o intercambio de ideas, sempre soe ser positivo, non sei se tamén as promoven vostedes. Sí, nos promovemos todo ese tipo de encontros, xa sea entre empresarios e entre axentes sociais. Por exemplo, nós facemos todos os anos, puxemos en marcha o Observatorio Económico Local. Entonces, todos os anos procuramos facer unha serie de encontros neste observatorio onde os axentes sociais sean representantes de asociacións empresariais, de empresarios, técnicos de emprego, membros dos concellos que forman parte do ámbito da Antena. Todos nos reunimos, aportamos ideas, vemos cales son os huecos, cales son as problemáticas que se están atopando e o que poderíamos facer ao respecto. Entonces, eso sí se promove desde ese punto de vista. Créeme que sentalos a todos nunha mesa e poñernos a falar dun tema común non é moi doado, nin é moi corriente,
pero que dá resultados. Falamos dos emprendedores, desas novas ideas para poder en marcha unha ilusión, por dicirlo así, pero tamén hai consultas de empresarios eso, que xa levan un tempo camiñando co seu negocio en marcha. Imagino que nestes momentos a demanda o que máis lles chama é como reinventarse ou como innovar para seguir subsistindo. Que claves se lles dá neste sentido? Depende do tipo de empresa, depende do tipo de negocio que teñan, depende das problemáticas que teñan, porque cada empresario e cada empresa é un mundo. Porque desde un pequeno quiosco hasta unha mediana empresa, hasta alguén que fabrica, todos teñen as súas problemáticas, todos teñen a súa normativa, cambianlle cousas, cambianlle normativa, cambianlle tecnoloxías, entonces eles deben adaptarse. Cambian as facturas, cambian por cambiar hasta as facturas da luz, entendes? Entonces hai xente que ven e pregunta: oye, pero como é isto? Que podo facer? Donde teño que preguntar? Pasoume isto coa telefonía, como reclamo? Son, vamos, do máis diversas as consultas que fan. Do máis día a día que tamén do día a día, da problemática, do que eles viven no día a día. Oye, que me quero xubilar e me dixeron que si pago tanto de seguridade social. Bueno, pois vamos a velo. Vamos a verlo con calma. Axudas tamén ou quizáis unha saída para innovar ou para manterse a internacionalización? Non sei se é posible ou é factible no caso de empresas ás que nos estamos referindo nun plano máis local. Si é factible. De feito, o Departamento de Internalización e Comercio Exterior nos levámonos desde a Cámara en Santiago directamente. Todos esos temas se traspasan a Santiago. E si hai empresas que están involucradas, pois ahora mesmo en misións comerciais, en proxectos deste tipo de internacionalización, e a verdade, si dan resultado, si están funcionando ben. E si é un apoio que teñen os empresarios que queren optar un pouco por este camiño. Outro dos logros ou dos fitos que conseguiron dende que comezaron a andar como antena local é a creación dese observatorio, dende que realizan unha serie de enquisas, de estudos dos que sae ese indicador de confianza empresarial, que nos últimos meses non está precisamente arroxando datos moi positivos. As perspectivas dos empresarios non están no mellor momento. Non, mira, comenzamos co indicador de confianza empresarial no 2009. E a verdade é curioso ver como cambiaron os datos desde 2009 hasta agora, ainda que nos pareza que seguimos na mesma crise e todo o tema, é completamente distinto. A confianza do empresario vai caendo en picada. A verdade, os datos que se presentan non son moi esperanzadores. Agora publicaremos esta semana os últimos datos deste primeiro trimestre e as expectativas para o trimestre que ven. Seguimos en términos negativos, sí, pero bueno, poderemos levantar, seguramente que sí. Que nos diferencia que o Barbanza é unha comarca completamente diferente de outras comarcas e de outros lugares, e os datos suelen ser sempre máis esperanzadores que outros, tanto a nivel nacional como a nivel regional. Entón, que lectura facemos deste indicador? Pois o indicador, vamos a ver, refléjanos unhas claras expectativas de carácter negativo, pero estes caracteres negativos van en decremento. Tendemos hacia o positivismo, pero con moita moderación. Ahora mesmo estánse apoiando todas estas expectativas en sectores como a industria e como o turismo e a hostelería, pero que fíjate que o turismo e a hostelería é un sector que se move moito por temporadas, se move por climatoloxía, é un sector moi vulnerable. Entonces, o mellor necesita máis apoios que outro tipo de sectores si queremos apoiar a economía en él. Si queremos que sea un sector sostible, temos que darlle algún tipo de alicientes máis, temos que darlle máis seguridade. É un sector que sería viable apoiar a economía en él. Estamos falando de toda esta labor que fan dende Antena Local. Donde localizalos? Como acudir a vostedes? Si, o máis importante, pois estamos no Concello de Boiro, na planta baixa, xustiño, o sea, non ten pérdida. A oficina está aberta en horario de mañán, o mesmo que o Concello, ten un teléfono de contacto e o correo electrónico que se poden dirixir a ele en calquera momento. Tamén ofrecen servizos online, por tanto? Sí, sí que remedio, hoxe en día moitísimas das consultas se realizan vía mail, porque é moi cómodo para a xente, e, bueno, para nós tamén.
hai que ser francos. Entonces non hai ningún problema, os correos electrónicos contéstanse. Pois con esta invitación a que se pasen pola antena local, animamos tamén a xente a que se anime a emprender o seu negocio, que porque non, como vemos, hai saída en época de crise. Unha opción máis. Unha opción máis, sí. Sandra Becerra, moitas grazas por ternos acompañado esta noite. Gracias a vos. Pois falando do sector empresarial, pechamos hoxe o noso programa. Xa saben, volvemos dentro de 7 días. Ata o martes que ven. Latero Primero e Sálica ofrecéronlles plena fruta. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros, reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primero, innovación técnica ao seu servicio. Sálica, empresa afincada en Puebla, perteneciente a Albacora, el mayor grupo atunero de Europa. Especialistas en la elaboración de productos derivados del atún en diferentes envasados. Elaboramos platos preparados y precocinados con marca Campos. En ellos se mezcla la calidad y el valor nutritivo de la mejor materia prima. Productos Campos, el mundo del atún.